Bueno, bo día de novo. Vamos dar paso agora á convocatoria do Pleno Extraordinario número 15 do 26 de decembro de 2025. Vamos a dar xa paso á orde do día. O primeiro punto é a aprobación da solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de competencia municipal pos adicional 4/2025 da Deputación Provincial da Coruña. Ben, fíxose, por parte da Deputación da Coruña, fíxose unha nova achega económica aos concellos, os concellos da Deputación, cos mesmos criterios cos que se fai o POS. Nesta nova achega, ao Concello de Muros correspondenlle 220.516,1 céntimos. A proposta de obras que se trae a pleno é a que ven desenrolada na documentación. Son todo obras que consideramos necesarias e moi pedidas por parte da veciñanza. A primeira delas é a remodelación do aparcamento do Polideportivo de Miraflores, en Muros. Unha obra que ten un custo total de 140.600 euros, dos que 138.606,85 correspondelle ao financiamento achegado pola Deputación e 1.993,15 euros é a aportación que fai o Concello. Esta é unha obra moi solicitada, sobre todo polos usuarios tanto do campo de fútbol municipal de Miraflores, do Polideportivo Miraflores, como do campo de fútbol Eleuterio Balallo, no que creemos que era moi necesaria tanto pola seguridade no acceso ao aparcamento, coa ampliación do carril que conecta a carretera co aparcamento, anchéase bastante e vai dar para que suba e baixe ao mesmo tempo dous vehículos. A segunda das obras é a reforma da vivenda do conserxe na escola Ricardo Tobío de Esteiro. Esta obra, si ben é moi demandada por toda a comunidade educativa do CEIP Ricardo Tobío, é urxente e moi necesaria porque fai uns anos fíxose unha remodelación dentro, vaciouse, quitáronse os tabiques, e eses tabiques que se quitaron estaban suxetando o tellado. Entón, a día de hoxe, hai risco real de que o tellado colapse e veña abaixo, de aí a urxencia de acometelo canto antes. A parte de que é unha obra moi demandada pola comunidade educativa, que agora mesmo non ten o mellor sitio, digamos, para facer de comedor. O CEIP Ricardo Tobío, igual que todos os colexios do noso concello, contan co servicio de madrugadores municipal, e as instalacións nas que se están facendo a día de hoxe non son as mellores. Desta forma, dotamos o colexio dun comedor como tal que cumpla cos requisitos marcados pola lei, onde poder facer primeiro madrugadores e se non futuro se consigue, como así quere a comunidade educativa, poñer tamén o servicio de comedor ao mediodía, ter o sitio adecuado para podelo levar a cabo. Esta obra ten un custo, un orzamento total de 49.668,32 euros. Ademais, contémplase que o edificio sexa totalmente accesible para persoas que teñan mobilidade reducida. E a terceira das obras é a suministración de elementos de xogo e balado para o Parque Infantil do Furón. Xa está na parroquia de Muros. Estaba pensando na parroquia de Serres, pero non, o parque está na parroquia de Muros, que está do río para aquí. Con esta obra, o que se contempla é cambiar os elementos de xogo do Parque do Furón. O chan está en bo estado, entón aproveitase o que xa hai, aproveitase o chan, pero cámbiase todo balado, cámbianse os elementos de xogo que están en moi mal estado de
de conservación e ademais en prol da seguridade dos e das máis pequenos, levántase un pouquiño a valla que dá cara ao río, porque os nosos técnicos consideran que está un pouquiño baixa, que pode supoñer un risco, entón vaise levantar un pouquiño a valla. Esta obra ten un orzamento total de 32.240,84 euros que virían íntegros da Deputación. O total, o orzamento total das tres propostas vai ser 220.509,16 euros, dos cales 220.516,1 céntimos corresponden á achega da Diputación e 1.993,15 céntimos corresponden á achega municipal. Ben, esta é a proposta que se trae. Turnos de intervención, Partido Popular. Bueno, nós queremos facer referencia á convocatoria deste pleno extraordinario porque foi un pouco un cachondeo. Viñeron como 6. Primeiro unha o 26 ás 9 da mañán a través do SIGEN, despois un SMS que non era o 29, que era o 26, pero por en vez de ser as 9 que era as 11:30, logo outra que era o 26, bueno, un despropósito absoluto. Finalmente, como acabamos de comprobar, empezou a menos cuarto, porque, claro, puxeron antes o pleno extraordinario urxente que acabamos de ter, alargouse e tuveron que ir a firmar para a documentación para enviala a publicación do boletín oficial, porque senón non dá tempo da súa publicación. Queríamos tamén comentar que xa na comisión informativa preguntamos se estaba a documentación da convocatoria completa, o sea, se estaba toda a documentación, que nos parecía que faltaban informes. Dixeronnos que iban a mirar, pero non se comunicaron con nós ni nos los enviaron, porque na documentación do pleno de hoxe siguen sin vir eses informes dos que preguntábamos na comisión. Entonces queremos ou requerimos un informe da secretaria no que diga se esta convocatoria é correcta, se está toda a documentación e se é correcta. Os informes da secretaría pídeos a alcaldía. Bueno, se pode ser que nos dé unha... A convocatoria ben refrendada por secretaría, entón a convocatoria é correcta. É certo que houbo un erro a hora de escribir a convocatoria, porque os erros son humanos e existen, que se correxiu. E a corrección de erros foi conforme a dereito. Entón a convocatoria é correcta. E sobre os informes, que falta? A documentación está completa. Está completa? Está completa. Continúe, por favor. Bueno, con respecto ás obras en realidad a todo que se trae ao pleno este extraordinario, xa dixemos na comisión que o noso voto era favorable. Con respecto á primeira, o aparcamento do campo de fútbol de Miraflores, estamos contentos, a poboación está contenta, porque esta foi unha proposta que xa trouxemos cando se fixo a reforma do césped do campo de fútbol, que nos alegramos de que cambie de opinión, porque daquela votaron en contra, quero recordar. A intención era facela mentras estaba paralizada toda a actividade deportiva por mor do COVID. O que nos parece agora, saltannos varias dúbidas. Unha, sobre o acceso, hai 2 carriles, pero non se elimina o xardín que hai no lateral do campo de fútbol, do pabellón, xa unha parte, pero non todo. Aí no proxecto inicial, que en teoría iban a actualizar os precios, iban aparcamentos para os buses, poñíaselle arreglo ou amaño as filtracións que hai no pabellón dentro polas escaleiras laterais, que prácticamente, moito non se utilizan e que provocan que entre bastante auga no interior do pabellón.
e sobre a posible eliminación das tullas que hai tamén na parte de arriba do mismo. Entonces, varias dudas que nos surgen, a obra é moi necesaria, obviamente nos estamos a favor. Gustaríanos saber por que hai estas modificacións tan sustanciais con respecto á idea inicial, porque pensamos que era máis completa, porque o que sí é certo é que doblou o importe, creo recordar que eran sobre 80.000 euros e agora son 140.000, e tamén nos gustaría saber, porque vemos que a empresa redactora do proxecto é unha, non vou a nombrala, pero vamos, é unha empresa de Ourense, unha enxeñería de Ourense, e, sin embargo, vimos unha factura recentemente, trouxose ao pleno, unha factura da anterior empresa, que exactamente era Servicio de Modificación do Proxecto de Remodelación do Aparcamento Polideportivo Miraflores. Entonces, pagouse unha factura a unha empresa, pero ahora o proxecto é de outra, se non está equivocado isto. Entonces, gustaríanos saber a que se debeu todo ese despilfarro. Con respecto á Casa do Conserxe, a verdad, non temos nada que dicir. O cole de Esteiro ten un número elevado de alumnos, que gracias a Dios incrementase cada ano. Era unha necesidade que estaba aí. Intentouse facer algo xa ca instalación eléctrica que fixera brigada no tempo, e que esperemos que con esta aportación pois quede resolto ese espacio e que os nenos podan utilizalo. E con respecto ao parque a aportación que hai para o furón, non son moitos cartos porque os elementos son bastante caros, todos os parques teñen moitas necesidades e, bueno, ahora tocalle o furón, pois non temos nada que... aí tocalle, punto. Nada máis por ahora. Partido Socialista. Sí. Bueno, dispós do problema logístico que tanto tempo lle sacou a vostede ahora mesmo da convocatoria do pleno, que non ten maior importancia, pero vostede dedicoulle máis importancia que as obras, porque non falou tanto dunha cousa como da outra. Foi un problema de que, non sei, que o funcionario, en vez de poñer 26 puxo 29 e nada. Vamos a perder o tempo con ese tipo de paparrochas. Vamos a falar do que nos interesa aquí. Que nos interesa? Que unha vez máis, temos o recoñecemento do presidente da Diputación, de Valentín Formoso, que ya chega ao Concello de Muros 220.000 euros para poder dedicalo a obras necesarias e urxentes para o Concello de Muros. Darlle as gracias á Diputación da Coruña, como sempre, que é o noso sustento, e con respecto ás, como ben dixo vostede, que se votaron a favor destas obras na Comisión Informativa, decirse que o problema do proxecto foi que na súa legislatura había encargado un proxecto que nos non cumpría cas nosas expectativas. Entón, se fixo unha remodelación do proxecto e a empresa que a fixo non lle daba tempo por problemas profesionales de facer a modificación que nós queríamos, que foi, basicamente, o máis importante desa obra, non era sacar os xardíns. O máis importante desa obra era facer 2 carriles para entrada e salida. Para o grupo de goberno, para nós era o máis importante, para vostedes non, sería plantar arbolitos e pajaritos, pero nós non. Nós falamos de seguridade e accesibilidade. Entón, o máis importante para nós era facer esa obra e repoñer e asegurar os muros de contención dese camiño. Tuvemos que modificar o proxecto porque non era unha modificación sustancial, tuvemos que adaptar os precios e pareceunos o suficientemente importante como para poder facelo, xa que vostedes non foron capaces de facelo na súa legislatura, e era unha obra
unha petición a gritos de todos os veciños do Concello de Muros, porque a verdade o pabellón de Muros, igual que todos os outros pabellóns, o de Louro, o campo de fútbol de Louro e o pabellón de Esteiro, son sitios de gran afluencia de xente, e encontrábamos co problema que cando había unha actividade deportiva importante era moi difícil o acceso, había peligro para incluso para os autobús que baixaban por culpa do estado do muro que quedaba nun lado. Entonces creemos que con este novo proxecto que cumple ca maior parte das nosas exigencias urxentes, non con todas, porque como ben di vostede, o mellor hai que mirar a parte de arriba onde están as tullas e todo eso, que sería outro proxecto distinto, porque para poder metelo en este post adicional, fixámoslo da forma máis ambiciosa posible. E era facer os 2 carriles e aproveitar para remodelar ese muro. É un proxecto que en total son 140.000 euros, como ven non ten nada que ver co que vostedes pretendían facer, nin nos números, nin nos planos, non ten nada que ver. É un proxecto distinto que, efectivamente, desde este grupo de goberno pensamos de outra maneira e acordamos que o máis importante era facelo así, modificar esa entrada das instalacións deportivas. Con respecto á reforma da vivenda do conserxe da escola Ricardo Tobío de Esteiro, creo que aí sobran as palabras porque era moi evidente que había que facer unha actuación aí o máis urxente posible debido, como ben dixo vostede, ao número de alumnado e a necesidade que había de asegurar esa edificación para poder utilizala e así o acordamos. E logo, o suministro de elementos de xogo do Parque Infantil do Furón, aquí falamos de seguridade, porque os xogos estaban moi deteriorados e sabemos que, sobre todo, o máis importante é garantir a seguridade dos nenos e que estes parques, que non solamente mantelos, sino melloralos, como é o que pretendemos facer en este parque. Rematou. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, presidenta. Vamos a ver, acerca das obras, está claro, calquer tipo de obras necesarias e importantes de facer. Me chama a atención a obra esta, concretamente, si collo nota, do aparcamento de Miraflores fora aprobada no pleno de febreiro deste ano. Bien, volve a pleno, volve modificada de un presuposto anterior de 89.000 euros, pasamos cas reformas necesarias de apuntalamento de terreos, etcétera, etcétera, 140.000 euros. 340 folios, que é unha cantidad bastante completa para unha inversión de 140.000 e pouco de euros. E vou chamar a atención en algo que considero moi importante. 340 folios páxinas, follas. En estes días estou vendo en redes, en medios de comunicación, en prensa, unha campaña do Concello, por certo, un medio unha cousa, outro medio outra, parece que a prensa non se pon de acordo. Uns que si é para incentivar as ventas, importantísimo, do comercio que chamamos de proximidade. Outro relacionado con que ven o apalpador e tumbatá, etcétera, etcétera. E outro por campaña bonita, importante, merquemos en galego. E onde me vou? A donde me teño que ir, unha vez máis, os 340 folios do proxecto están en castelán. E xa o teño manifestado aquí unha e outra vez. É dicir, campañas do Concello, pero tamén, por suposto, empecemos por nós, dando exemplo. É que acaso, por estar redactado en español, é máis económico o proxecto? Me dá que non.
En algún momento, pois, usted con estes temas me contestou dicindo no, é que hai unha parte dos proxectos que son medicións xa universales, están en castelán, e entonces por acelerar, apurar, pero é que non, hai que ser un pouco consecuentes, é dicir, o reglamento de uso do galego, quero recordar, perdón que igual me equivoco moito, o artigo 9 que fala que cando o Concello pide proxectos e tumba tal e tal, en galego, dentro de Galicia, en galego, e xa a mesma norma pois di, se o proxecto hai que mandalo ás Bruselas ou aos Madriles, pois bueno, podrá ser en castelán para que non sea un impedimento, é igual, é dicir, hai que ser consecuentes. O exemplo, arrancalo desde aquí, que non deberá ser eu, os grandes valedores, hai que reconocer, os grandes valedores do uso do galego en Galicia, pois son, gran parte, son o seu partido, está, pero non teño que vir a dicilo, co exemplo máis fácil e máis sencillo de todos. Propoñemos fora, pero facémolo tamén dentro, E vou indo pouco a pouco, xa a reforma do Conserxe, 122 páxinas, e o proxectiño do arquitecto, que estuve mirando, xa traballou en muros fai anos, fai un lote de anos, en galego, etc. E os materiales do parque infantil do Purón, pois ben, estupendamente. Pola miña parte, non teño moito máis que dicir, simplemente, unha vez máis, o rogo do uso do galego. Agora, ben, é igual. Moitísimas gracias, alcaldesa. Gracias. Pois, contestando o Partido Popular, di vostede que votamos en contra do aparcamento. Non votamos en contra, non chegaron a traer esa proposta, pero é máis, se vostedes quixeran facer esa obra, naquel momento, nós o que lle demos foi un cheque en blanco, porque aprobámoslle que colleran todo o total da chega adicional da Diputación e que a metesen en gasto corrente. Iso aprobámoslle nós. E puideron o quitar adiante grazas ao noso apoio. Ademais, ano 2020, plena pandemia, para que diga vostede que nós non colaborábamos cando era do COVID. E houbo críticas, nós recibimos críticas por darlle ese cheque en blanco. Nos asumimos que estábamos a firmar un cheque en blanco, pero entendemos que era unha situación excepcional. Si de verdade o querían facer, meteran o gasto corrente para facer esa obra, e xa está, xa tiñan a baixada. Pero que ademais, vostedes, é unha pena que non se gravaran aquelas comisións ou que non se fixeran públicas, porque grabación sí que asume. Que non se fixeran públicas, porque nos damos un cheque en blanco. E vostedes usárono como a vostedes les pareceu naquel momento. Pero direille, di vostede que querían arranxar mentres a actividade estaba parada. Acordareime perfectamente do día, foi en abril do 22, cando veu o presidente da Diputación a presentar a obra, e acórdome perfectamente da data, por situacións persoais tamén, en abril do 22 veu o presidente da Diputación a presentar a obra do arranxo do campo de fútbol e ainda non estaba rematada. Entón, que no 20 non lle votamos en contra, nos dixemos que naquel momento non nos parecía o millor meter eses cartos nesa obra polo tempo que ian a tardar en executala, porque tiña que ir antes todo o arranxo do campo de fútbol, e tiñanse que facer un montón de arranxos antes, e ainda así aprobamos o gasto corrente, que se de verdad o quixeran facer, podían o ter feito igual, porque nós dixemos, veña, axudámosvos a que o quitedes adiante metendo en gasto corrente, que entendemos que é unha situación excepcional. Entón, primeiro, non votamos en contra, fixemos unha observación, non lembro se foi unha comisión ou unha xunta de voceiros, pero fixemos a observación, vostedes recolleron o guante na primeira de cambio, dixeron sí, todo a gasto corriente, non puxeron ningún... Vamos, eu creo que lle brillaban os ollos cando lle dixemos que lle aceptábamos o gasto corrente, e, bueno...
vostedes incorporaron ese 100% do adicional ao gasto corrente para facer o que lles pareceu. Non fixeron a baixada do campo de fútbol, pois o millor pola mesma consideración que tivemos nós naquel momento, que antes había que amañar o campo de fútbol antes de amañar o aparcamento, e non o volveron traer. Pois bueno, é o que hai. Nós, agora co campo de fútbol arranxado, traemos a proposta de amañar tamén o aparcamento. Un dos motivos polos que se mantén o xardín, non se mantén completo, quítaselle un bo anaco, pero o outro sí que é verdad que queda un cachiño. No proxecto que tiñan vostedes, aí facían un aparcamento. A nós, por tema de seguridade, a proposta foi que aí non se fixe ese aparcamento porque saían os coches no medio da curva, e é unha curva bastante pechada. Entón, a visibilidade para sacar os vehículos de aí iba a ser complicada, e se eran autobuses máis aínda. Entón, nós consideramos que era mellor non poñer aí ese aparcamento. Amplíase a baixada e quedou o aparcamento abaixo e máis arriba. Non é a zona con máis aparcamento do concello, pero bueno, temos o campo de fútbol onde temos e hai limitacións que temos por como é a nosa xeografía. Pero xa lles digo, se de verdade consideraban que era o ano 2020 o ano de facer a obra, podían ter feito con ese 100% gasto corrente, pero vostedes non o consideraron tampouco, E xa que digo, tanto é así que no ano 22, a mediados do 22, non estaba a obra rematada do campo de fútbol. Señor Lago Álvar, 340 folios é o total do proxecto. Ten razón, ten razón que a mí tamén me gusta que os proxectos veñan totalmente en galego. Pero fai uns meses vostede acusábanos aquí que estábamos impoñendo o gallego. E, bueno, creo que este é o exemplo máis claro de que non impoñemos o gallego. Promocionámolo. Nós somos os primeiros que queremos que se fale en gallego e todo que este na nosa man ímolo facer e ímolo pelear, pero a realidade é que tanto é así que non impoñemos que cando nos chega un proxecto en castelán, pois aceptámolo tamén. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Pois vos tamén pudeste delo arreglar co gasto corrente, porque tamén lle dedicastedes unha boa parte do poso. E, sin embargo, estes cartos podían ser para outra cousa. Siguen sin decirnos porque hai esta factura anterior de modificación do proxecto, que se supón que é actualización. Sí, explicou ya a señora González. Sí. Entonces pagaste dela sin criterio. O sea, pedistedes que vos reformaran o proxecto, despois pagaste desa factura e punto. Non vos presentou a modificación? Punto non. Punto e seguido. Punto e seguido. Punto e seguido. Fixemos unha remodelación do proxecto, a remodelación do proxecto non era que nos queríamos. E lo non falastedes ca empresa para dicir o que queríades? Falamos con a empresa 25. Bueno, pois despois comentas na tua intervención o que queiras aportar, porque a mí non me quedou aclarado isto. Despois, tampouco se soluciona o problema de falta de aparcamento, porque non se soluciona. Si pensan que os 2 carriles van quedar dispoñibles e que non son moi asiduos as actividades que hai no campo de fútbol e no pabillón, o proxecto cumplía todas as garantías de seguridade da accesibilidade do aparcamento. Entonces, máis ambicioso en cartos, porque en outra cousa as medidas foron a menos. Siguen sin explicar que intervención van a facer nas escaleiras laterais para evitar que entre auga no pabillón. Polo tanto, xa dicimos que sí, para nós é necesaria a actuación. Esperemos que, que con isto se solucione todos os problemas que quedan sin ter en conta, basicamente. A convocatoria, con respecto ao que di da convocatoria, que o funcionariado, que é un erro, o problema non é do funcionariado, que bastante fai, é de quen asina sin ler o que asina, basicamente, que é o que se deberá dar conta de se está ben ou mal, ou se ten erros ou non, e veu a convocatoria 5 veces. Con respecto
O da factura, pois o mismo, son cartos, se non valía, son cartos tirados, 1.452 euros, e nos queríamos saber canto valeu a redacción do novo proxecto, se o saben. Nada máis por a nosa parte. Ben. Partido Socialista? Si, vou falar eu. Bueno, non son arquitecto, pero cando veo a empresa nova que fixo o novo proxecto, había como un arquitecto, un aparejador, bueno, había 3 persoas ali. Eles xa tiñan constancia do proxecto anterior. Bueno, eu non entendo, ele enseñoume e dixo-me, mira, se facedes isto así, ides ter un problema de filtracións de agua no pabellón, tal como estaba o anterior. Explicoume por qué. Porque só se contemplaba o aglomerado do aparcamento, pero non se contemplaba o muro de carga de abaixo. Entonces, iba a tirar agua para dentro do pabellón. Sí, eso, bueno, eu non son arquitecto. Eso foi o que dixo o arquitecto. Xa está. El díxonos, isto é importantísimo para que teña, o sea, para que sea funcional o aparcamento, o básico é arreglar primeiro o muro de carga. Dito por el, eu non son arquitecto, repito. Despois, a baixada, unha recomendación del foi que non se fixaran aparcamentos polo tema de visibilidade. O tema de visibilidade é de accesibilidade, porque eu falei ca compañeira de seguridade, bueno, si é o que acabas de dicir, se eu fago aparcamento ali, a maiores de que fago aparcamento, ha de haber coches que aparquen mal, se ten que pasar unha ambulancia, un coche dos GES ou algo así, non van a pasar. Entonces, eu prefiro que esa carretera sea amplia, podan baixar 2 coches simultaneamente, e non como está pasando agora que se tenen que arrimar a un lado ou subirse a unha acera ou meterse na acera do veciño. Entonces, eu creo que é moi valorable a opinión deste arquitecto, ele explicou todo moi ben e dixo que o máis viable é como está agora. Que houve un incremento, sí, porque ti sabes que a baixada do campo hai un desnivel que está en 3 niveles distintos. Poñer todo eso ao mismo nivel, eu non sei de cantos cartos me falou, pero era unha salvajada. Eso sería un dos cambios. Outro cambio sería o muro e non se contemplaba nin unha nin outra. Entonces, claro, se subeu de 80.000 a 140.000 será porque se fixeron 2 cambios sustanciales que incrementaban os cartos. Simplemente eso. Eu creo que é moito mellor que sea accesible e seguro que quede bonito. Eu, para min, é así. E de feito, repito, non son arquitecto, pero el díxonos que para el é mellor agora o proxecto que está agora que o que estaba antes, que non contemplaba 2 cousas importantísimas. Eu, se vou facer unha obra, vai entrar agua para o pabellón por facer un aparcamento bonito, pois non, prefiro non facelo, sinceramente. Entonces, el adaptouse a esas 2 cousas e fixo un proxecto que para min, expúxonolo outro día, eu vexo moi bo, porque nos libera de tráfico na baixada, temos onde aparcar e non vamos a ter o problema da agua co muro de carga. O sea, eu vexo super importante. Con respecto ás outras 2 non vou dicir nada, porque son melloras de caso ao conserxe, hai moitos nenos en esteiro, hai madrugadores, teñen que ter un sitio apto para poder facer eso, e o Parque do Furón, pois, o que dixo todo o mundo, que estaba deteriorado, e se se pode mellorar, pois, todo o que se mellore é bo. Pero, xa che digo, do aparcamento, palabra textual, sin ser arquitecto, dixo el que o do muro de carga e o das filtracións para o pabellón iba a pasar se se facía desa maneira que estaba antes. Entonces, pois, se me días un arquitecto que é o que sabe, pois, habrá que adaptarse ao que di. Nada máis. Rematou? Señor Laguardo. Sí, de forma telegráfica. Son efectivamente 34, o que menciona o proxecto, 34 plazas de aparcamento. Non son as suficientes, pero é o que hai, é o espacio, é o que hai. Vamos a ver. Vai moitísimos anos en esta santa casa, nas actas, con un secretario do que era, escribía, eu me queixaba, e particularmente unha vez me dixo, non, isto non dixeste, pero o pensaste. Vaiche boa. E con que se me diga a min que acusei de impoñer o galego, e recordo pleno,
pode usted pensar o que queira. Agora, eu non fixo, e eu non penso facer. E así a cabeza me trona, pero o día que me trona a cabeza, dada un golpe como Dios manda, e poñede mano sitio. Bien, de todos estes particulares, me alegro moito que en vez de un arquitecto ou ingeniero viñeran tres, un día de moita chuvia. E pasou o que non debía pasar, pero non pasou nada. Non chovía. Corollo, si chovía. Estaba como eso. O día que perderon unha carpeta grande que nada tiña que ver co ayuntamiento de Muros, nada tiña que ver. Unha carpeta grande enorme chovía. Home, hubo que meter a carpeta, que era de quen era, hubo que metela co deshumificador para arreglara e para mañana. Me alegro que foran tres. Conozco eu, non pasou nada que ver co ayuntamiento de Muros e ca carpeta. Tan solo que me trouxo... Pois, se non ten que ver co Concello de Muros, pois... Inmediatamente, nada con as obras, porque ao final supen que o mesmo que tal, pois era o que había elaborado o proxecto. Pero nada, a persona que me trouxo dixe, mira, leva isto ao ayuntamiento, entregue a policía local, ao ayuntamiento non vou, pero entonces que lle fago? Chámalle ti. E chamei por eles, localiceinos, teñen a carpeta, que nada ten que ver co ayuntamiento de Muros o que hai dentro, as 4 cousas que hai dentro da carpeta. Que me alegro que en vez de un, que foran tres. E pouco máis, non teño nada que dicir. Vou votar a favor de este tema, deste punto da orden do día, e nada máis. Gracias, alcaldesa. Ben, pois xa para rematar, a señora González do Partido Popular direille que os erros non nos comete quen non fai cousas. Certo que hai veces que se cola un número en vez de outro. Acto seguido mándase a corrección e non hai problema. Vostedes, se non cometeron erros é porque pouco fixeron. Exactamente. Entón, oxalá nos sigamos confundindo moitas veces nun número e que todos os problemas que nos teñan que poñer aquí puxastedes as 9 en vez das 11, porque iso é señal de que imos facendo as cousas ben. Sí. Ben, en fin, moito máis, pasamos a votar. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobada por unanimidade. Ben, o segundo punto da orde do día é a aprobación da solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de competencia municipal pos adicional dun do 2026, que é o relativo ao gasto social extraordinario da Deputación Provincial da Coruña. A achega que nos chega dende a Deputación é de 80.319,9 céntimos que teñen que ir a proxectos de entidade social. Inclúense para pagar as horas do servicio de axuda no fogar, que como todos sabemos, porque fartámonos de denuncialo día si día tamén, a achega que nos fai a Xunta non cubre este servicio que, non me cansarei nunca de dicilo, debería ser dado por quen ten a competencia en materia de dependencia, que é a Xunta de Galicia. Estámoslo asumindo os concellos na súa totalidade, iba a dicir na maior parte, pero non, na súa totalidade, poñendo nós máis da metade do que custa o servicio, pero tendo que someternos ás imposicións que veñen dadas por parte do goberno da Xunta, que di cantas horas temos que dar, como as temos que dar e como todo en xeral. Ao final somos nós que nos peleamos para conseguir traballadoras, que as traballadoras teñan unhas condicións dignas e que o servicio se preste nas mellores condicións posibles. A totalidade da achega vai dirixida a este servicio. Turno de palabra, Partido Popular. Pois nada, simplemente que é unha medida que se toma habitualmente co gasto social, que é necesario cubrir o SAF, todos sabemos, os custes do servicio, e nada, non vamos a dicir nada máis. Estamos de acordo. Ben, Partido Socialista.
Pois tampouco pouco máis decir que novamente a Diputación da Coruña botanos unha man cumplindo con parte da deixadez de funcións que está facendo a Xunta de Galicia do Partido Popular e nada, que benvidos sean e que falta nos fai. Señor Lago Álvarez. Pouco máis que aportar, escoito unha e outra vez cando tratamos estes temas que a Xunta non está colaborando en lei. Se non está colaborando en lei, igual había que solicitar un informe xurídico a donde corresponda e poñerlle un pleitiño como Dios manda. E incluso pola vía penal, denegación de auxilio, unhas cousas e outras, entonces deixarse de andar as poucas e ir ás directas. A gran pregunta é, e temos que facer nós en ningún concello de Galicia o fixo? Pois, igual o temos que facer nós desde aquí, porque repasados os números, a diferencia, a aportación do concello é bastante notable. Que sí que é necesario, que hai que facelo, pero hai igual outras formas de decirlle á administración hasta aquí chegamos, pon o que tes que poñer. Nada máis. Ben, señor Lago Álvarez, concordo totalmente con vostede, son vías que se están estudiando. Haberá que chegar ao Constitucional, porque pelear cas administracións, ao final non somos unha administración pequena en comparación coa Xunta, pero sí que se está estudiando, porque non nos corresponde a nós pagalo, facémolo, pero non nos corresponde a nós, e iso vai en detrimento de outras competencias que sí que son nosas e que nos restan fondos. Ben, pois, segundo turno de intervencións, Partido Popular. Nada, que engadiré un servicio necesario, imprescindible, que a poboación cada vez máis envellecida, o sea que non, ojalá fosen máis, efectivamente. Señor Lago Álvarez, quere facer un último turno? Nada máis que aportar, gracias, señoría. Ben, pois pasamos a votar entón. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobado por unanimidade. Vamos entón xa agora ao terceiro punto da orde do día, que é a incorporación ao inventario de bens municipais o inmoblecito en Fontevella número 3, Muros, con referencia catastral a que aí aparece. Isto ven sendo a Nevera de Duber ou a Guardería de Minguita, como prefiramos chamarlle, dependendo da idade que teñamos cada un de nós. Cuidado, con respeto. Eu toda a vida lle chamei a Guardería de Minguita, outros chaman a Nevera de Duber, pero é a realidade. Eu ainda son da generación que lle tocou ir a guardería. Sí. Bueno, por resolución do 5 de novembro de 2020 acéptase a donación deste inmoble por parte de Manuel Jorge Peregrino Lagorrama, Jorge do Pexejo, e máis da muller Malita. Esta doazón non estaba incorporada ao inventario municipal e para poder facer calquera actuación ou mesmo para poder pedir algunha subvención para a súa rehabilitación, arranxo ou o que sexa, é preciso que este incorporado ao inventario de bens. Ademais, pois é un ben do Concello e o que corresponde é que este no inventario. Entón, quixemos aproveitar este pleno para deixalo xa todo listo antes de final de ano. A proposta pois, é ben sinxela, o inmoble do que hai probas suficientes de que é do Concello, pasa a inscribirse no inventario de bens municipais. Turnos de palabra, Partido Popular. Pois nada, que sexa para ben a incorporación ao inventario, que dé pé a, efectivamente, conseguir financiación e que se faga pois algo, un espazo máis que as asociacións ou, bueno, o que sexa que poda ser utilizado por os vecinos. Ben, Partido Socialista. Nada con respecto a ese trámite. Ben. Señor Lago Álvarez. Nada, solamente anotar dous detalles. A donación fíxose en novembro do ano 2020, se trae a pleno 5 anos dispois. Hubo meses polo medio para adiantar este tema de incluir dentro do inventario de bens do Concello. Por outra parte, simplemente, igual non ten importancia ninguna, pero as cousas hai que facelas o mellor posible.
A escritura de donación de 12 de novembro de 2020 aparecen por os lindes, é dicir, os propietarios lindeiros, no caso que corresponde ou no caso que é que dá a tal calle ou dá a tal outra. Bien, na escritura de donación aparece lindando a este unha muller, o nombre dunha muller, e na proposta da alcaldía, lindando tamén a este, aparece o nombre de un home. Entonces, si é salvable, poñer o lindeiro de forma correcta. Non máis. Como digo moitas veces, me tendes que ter paciencia comigo, que eu leo todo. A verdad, para suerte de moitos, non me queda todo na cabeza. Pois, mire, teríamos que revisar. Agora mesmo eu non teño aquí a escritura. Escritura de donación. Está por aí, en tal... Digo a página secretaria. É que... Na proposta da alcaldía pon o nombre de unha persona, de un home. Sí. Es que non se trae a pleno a donación. O que se trae a pleno é a incorporación ao inventario. Aquí non se trae a donación. Está claro que non se trae... Con Entonces, permiso, por que alcaldesa. falamos da donación se aquí non estamos falando da donación? Estamos falando de incorporación ao inventario, punto, Sí. nada máis. Mal incorporado con respecto ao que se pon na papas non. para Papas arroz. non. Arroz. Vamos a manter as formas, por favor. Aí. Vamos a manter as formas. En caso de erro, prevalece a escritura da notaría. Bien, perfecto. Non máis. Vale. Ben, algo máis, señor Lago Álvarez? Nada máis pola miña parte. Ben, bueno, pues, pola miña parte tampouco, non sei se alguén quer facer unha segunda intervención, Partido Popular. Non a non ser que cambiaran os propietarios lindeiros, pero hasta penso que non. Bueno, Eso corríxese, en caso de disconformidade prevalece a escritura. A realidade é que non sei se houve algunha venta ou algunha herdanza, non o comprobei, non. Segundo turno de intervencións, Partido Socialista, quere incorporar algo? Solo queremos reiterar que o terceiro punto do día o que di é incorporar ao inventario de bens municipais o inmoble. Nada máis, o sea, aquí non se trae ninguna donación, nin compra, nin adquisición, aquí traese unha incorporación o inventario de bens. É como se traemos unha escritura e o anotamos no registro de propiedade, punto pelota. O sea, queremos ahora saber el sexo de Los Ángeles. No. Aquí hai que incorporámoslo. Sí, é un trámite normal que hai que facer. Non ten sentido meternos en outras fonduras que non van a ningún lado, non ten nada que ver. Que queremos facer unha rectificación no seu día porque me de ser Manuel Antonio Beiro era Pepe Lago. Pois tamén. Eso. Señor Lago Álvarez. Gracias, alcaldesa. Que doe escoitar. Por moita donación que sea incorporación ao dichoso inventario, eu, como concelleiro, digo, téñase cuidado con isto. No escrito aparece isto, na proposta da alcaldía aparece outra persona. Non máis, se é correxible que se corrixa. Non dá para máis a cousa. Se é correxible, que se corrixa. Non pido outra cousa. Todo o resto é... Bueno, por aí vai a cousa. Teñamos paz. Vamos a ver. Pois xa para rematar, se é correxible, correxirase, en caso de que exista erro, haberá que comprobalo, perdón. E bueno, sin máis, pasamos a votar. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Vale. Boas festas e feliz entrada de ano. Gracias. E salida. E, sobre todo, cabeciña, que tamén fai falta. Escrito da nación...